A Xunta de Galicia asumirá as obras de rehabilitación do Colexio da Lomba en Vilagarcía de Arousa e o acordo ao que chegaron en conversa telefónica o alcalde Alberto Varela e o conselleiro de Educación Román Rodríguez. Dende o Concello defenden que se trata dun problema estrutural que excede as tarefas de mantemento. Que tal? Moi boa noite. Repasamos outras novas do día en titulares. Prisión comunicada sen fianza para o mozo de Vilagarcía acusado de matar a súa nai en setembro. Levaba dende entón ingresado, recuperándose das lesións que se provocou ao precipitarse dun terceiro piso. A Xunta de Galicia licita por 7,6 millóns de euros as obras de 48 novas vivendas públicas en Valdecorvos, en Pontevedra. As empresas teñen ata o 22 de decembro para presentar as súas ofertas. Entran en vigor as restricións do estacionamento no porto de Ribeira. As zonas verdes estarán reservadas para profesionais do mar. A Asociación Esmar contará cun novo local en Cambados. O Concello anunciou hoxe que cederá ao colectivo un local na antiga Escola Unitaria de Covas de Lobos, en Vilariño. Ribeira acollerá este Nadal dúas representacións do Ballet Clásico Internacional. El Lago de los Cisnes e el Cascanueces recalarán o auditorio 6 e 7 de xaneiro. Estamos nas novas do día, comezamos. Prisión provisional comunicada e sen fianza para o mozo de 22 anos acusado de matar a súa nai o mes de setembro en Vilagarcía. O xulgado de instrución número 2 da vila decretou esta medida despois de que recibira alta hospitalaria. A xuíza ordenou a súa detención e tras pasar a disposición xudicial decretou o seu ingreso en prisión provisional. O mozo levaba ingresado dende o día 6 de setembro recuperándose das lesións provocadas ao precipitarse dende un terceiro piso. Está a ser investigado por un presunto delito de homicidio. Os feitos remontanse ese 6 de setembro. Ao redor das 5 da tarde, un familiar localizou o corpo da súa nai traballadora do Servizo de Axuda no Fogar de 61 anos tirado no chan da cociña da súa vivenda da rúa Duque de Rivas. O tempo, o seu fillo precipitábase pola ventá. A muller falecerá como consecuencia de múltiples feridas feitas con arma branca. O suceso provocou unha fonda conmoción en Vilagarcía, onde a falecida era moi coñecida. A vítima e o seu presunto homicida vivían xuntos e non se tiña constancia de que houbera conflitos previos entre ambos. Falámoslles agora do aparatoso accidente que se rexistraba a primeiras horas desta mañá na avenida de Ferrol, en Ribeira. Na estrada aínda eran visibles os restos do accidente no que se viron implicados 3 vehículos. Segundo informaron fontes da Policía Local, un dos turismos que circulaba en dirección ao centro da cidade saíuse nunha das curvas, colidindo frontolateralmente contra outro coche que subía en dirección contraria. A pesares do choque, o vehículo continuou a marcha e acabou estrelándose contra outro turismo. Por fortuna non houbo danos persoais de consideración. Os 4 ocupantes do vehículo causante do accidente tiveron que ser trasladados ao Hospital da Barbanza, así como tamén o condutor dun dos outros 2 turismos implicados. Ademais da Policía Local, que se trasladou á zona para realizar o correspondente atestado, tamén participaron no operativo efectivos do Parque de Bombeiros de Ribeira. Como cada xoves, os ribeirenses volveron concentrarse ás portas do Centro de Saúde pola cobertura do 100% das prazas médicas. Dende a Plataforma pola Sanidade Pública lembran que hai preto de 3.000 pacientes sen un facultativo asignado, con consecuentes prexuizos na calidade asistencial. Aínda que experimentou unha leve mellora tralo verán, a situación do cadro de persoal do Centro de Saúde de Ribeira segue baixo mínimos. Como consecuencia, preto de 3.000 pacientes continúan aínda sen médico de cabeceira e son o resto dos facultativos os que deben repartirse este cupo coa consecuente carga asistencial para o servizo e os profesionais. Tienes que esperar 20 y pico días, 30 días para una cita, o vas por urgencias. ¿Qué hacemos? Colapsamos urgencias. No me parece bien. El otro día estaba un señor que le hicieran las recetas, porque como no tiene cita para su médico, quería que urgencias
Yo entiendo al señor, pero entiendo que no podemos ir a urgencias por las recetas, pero claro, la gente que hace, necesitamos atención sanitaria ya, es urgente, o sea, porque además tú le cuentas, yo soy una paciente crónica como Pili, por ejemplo, y si no tienes tu médico, porque hay 9.000 o 10.000 personas sin médico escrito, le cuentas tu vida a todos los médicos, pierdes tiempo. Ellos e nosotros, e calidad, bueno, evidentemente. No día de hoxe o centro contaba con 8 profesionais de mañá e 3 de tarde, un cadro a todas luces insuficiente para dar cobertura ao elevado número de pacientes, polo que deben limitar o tempo de atención en cada consulta. Hai consultando 8 de mañán e 3 de tarde, pero son algúns que van a explicar a horas, son con contratos discontinuos, contratos de por horas, contratos malísimos. A ver, que é o que nos temos que dar conta, que non hai médicos polos contratos que fan, que se fixeran contratos dignos e non estuveran facendo contratos como están facendo por horas, a xente había médicos, había enfermeras, pero es que os contratos son precarios. As movilizacións continuarán mañá coa concentración prevista. A Xunta de Galicia asumirá o proxecto e as obras de rehabilitación do Colexio da Lomba en Vilagarcía. Así o anunciou hoxe o Concello Vilagarcián. En nota de prensa, o Goberno local explica que foi o acordo acadado entre as dúas administracións durante unha conversa telefónica entre o alcalde Alberto Varela e o conselleiro de Educación, Román Rodríguez. De feito, dende Rabella destacan a boa sintonía e o respecto institucional que dende hai anos manteñen Varela e Rodríguez, polo que aseguran foi doado a acadar un acordo. A decisión foi trasladada ao Consello Escolar da Lomba nunha reunión mantida onte pola tarde. O Goberno local considera que o correcto é que a Xunta asuma esta reparación que atribúen a unha deficiencia estrutural e que excede, din en moito, o que se considera mantemento do centro, que si asumiría o Concello. Tras escoitar estes argumentos, o conselleiro de Educación, segundo Rabella, manifestou o seu compromiso de asumir íntegramente tanto o proxecto como as obras necesarias de reacondicionamento do centro escolar. Recordemos que na fin de semana pasada o Colexio Vilagarcián rexistrou varios desprendementos de cascallos da fachada que provocaron gran alarma entre a comunidade educativa. Neste contexto, Alberto Varela chama unha reflexión xeral para acabar coa ambigüidade sobre quen debe xestionar, di, os colexios e ata onde chega o mantemento. A Xunta de Galicia licita por 7,6 millóns de euros as obras de 48 novas vivendas públicas en Valdecorvos, no Concello de Pontevedra. Así o anunciou hoxe a conselleira María Martínez Allegue. A actuación xa está recollida na plataforma de contratos públicos de Galicia. As empresas interesadas teñen ata o vindeiro 22 de decembro para presentar as súas ofertas. Obras que iniciarán a súa execución no ano 26 e que, se todo vai segundo previsto, poden estar rematadas a finais do ano 27, en todo caso no ano 28. Con ese obxectivo común que temos que facilitar acceso á vivenda, e iso se fai construindo máis vivenda pública, máis vivenda protexida, habilitando solo onde poder construir vivenda e tamén dando oportunidade a esos espacios que ahora mismo están vacíos, están desocupados, de que se transformen en vivendas de calidade. Por lo tanto, un horizonte cercano, esperanzador e moi bonito para Pontevedra xunto con outras cidades que contamos con poder disfrutar en breve. Este novo edificio no barrio de Valdecorvos constará de 6 plantas, garaxe e varios locais comerciais. Allegue avanzou que a Xunta tamén adxudicará antes de que remate este ano as obras para outro bloque de 56 novas vivendas. Neste sentido, destacou que no vindeiro ano comezarán as obras destes novos edificios, ao tempo que se prevén entregar as 74 vivendas públicas cuxos traballos avanzan a bo ritmo. A conselleira puxo en valor a aposta da Xunta por este barrio de Valdecorvos, que contará con 236 novas vivendas, as que se suman as 53 en Tafisa e as 11 das Devesas. Remarcou Martínez Allegue que en conxunto a Xunta ten comprometido xa un investimento de 60 millóns de euros destinados á construción de novas vivendas públicas en Pontevedra e concretou que un total de 28,19 millóns de euros están consignados para 2026. Ademais, a
conselleira de Vivenda lembrou que o Goberno galego está avanzando na estrategia de desenvolvemento de solo que en Pontevedra suporá a construción de outras 2.000 vivendas máis por parte de promotores e cooperativistas. A este respecto, puntualizou que a Xunta vén de remitir á Dirección Xeral de Calidade Ambiental o proxecto para iniciar o procedemento ambiental que permita continuar coa tramitación administrativa do PIA do ámbito de San Mauro, no que se desenvolverá solo residencial. O Concello de Pontevedra saca a concurso a reforma de Mollabao, unha actuación coa que pretende recuperar todo o barrio. Ademais do coñecido como bypass, o concurso inclúe a construción dunha nova estrada cara á Avenida de Vigo e a humanización de Rosalía de Castro e Simón Bolívar. O alcalde pontevedrés recordou que a tramitación do proxecto foi longa e lenta. A anunciada intervención no 2017 empezou a tramitarse con costas no 2018. Para sacala adiante, finalmente mesmo foi preciso manter reunións co Goberno Central en Madrid e votar mando pacto de investidura co BNG para concretar a desafección dos terreos. A obra contará cun orzamento de 3,7 millóns de euros, a contía máis elevada, case 2,5 millóns, destinarase á reurbanización do barrio de Mollabao. Actuarase na Avenida Rosalía de Castro, no treito entre a rotonda de María Victoria Moreno ata a Ponte do Tren. Contempla a ampliación de beirarrúas, a creación de zonas de coexistencia entre coches e peóns, a instalación de pasos sobre elevados o alumeado con tecnoloxía LED e zonas axardinadas. Será de sentido único cara a Marín e reordenarase o estacionamento. Pola súa banda, os case 1,3 millóns restantes dirixiránse á apertura do vial. Recordemos que terá 97 metros de lonxitude, 2 carrís e beirarrúas de 3 metros de ancho. O prazo de execución será de 12 meses e a intención é que as obras poidan estar iniciadas no primeiro trimestre do 2026. Malestar en Ribeira tras as restricións de estacionamento na zona portuaria. Esta semana entra en vigor a prohibición de aparcar en boa parte da explanada de luns a venres, quedando reservado aos usuarios que realicen a actividade profesional no porto. O recheo portuario era ata o de agora unha das principais áreas de estacionamento no casco urbano de Ribeira. Sen embargo, a partir de hoxe o seu uso estará moito máis restringido. Máis da metade das prazas serán zona verde reservada aos profesionais do mar que dispoñan dunha tarxeta distintiva. Trátase dunha medida longamente demandada polo sector pesqueiro para poder desenvolver o seu traballo en condicións, posto que na actualidade non dispoñían de lugares reservados para deixar os vehículos nos que cargan os aparellos e materiais necesarios para a actividade. Claro, ao final é o único porto pesquero que hai en Galicia que está aberto ao público, entón, bueno, nós tamén consideramos que tamén merecemos o noso espacio, que non o temos, e que non temos onde deixar o remolque da lancha. Entón, bueno, eu creo que sentándose pode haber espacio para todos, pero neste momento nós non o temos, somos os máis perjudicados. Foron moitos os veciños que expresaron o seu malestar coa entrada en vigor desta norma, que limita aínda máis os xa escasos espazos para aparcar no centro urbano. Non me parece moi lógico, porque non hai onde meter un coche, invadir o muelle, bueno, eu penso que non está ben, Non sei se é por culpa da política ou por culpa de quen é. Eu non sei se hai tantos mariñeiros, que penso que os hai, que teñen licencia para poder aparcar, pero bueno, non hai onde meter un coche, eso é o que dixo eu. Non, home, eu va pasar en Ribeiro non hai pouco aparcamento, que había que facer aparcamentos, normal. Me parece mal por muchas razones. España de quién es? De los españoles. ¿Quién paga impuestos? Yo, el otro aparco aquí, aparco allí. O sea, el mar de quién es? Nuestro. El litoral no es nuestro. Entonces, ¿esto qué es? ¿Obras de puertos? ¿O es de España? Son preguntas que se hay que hacer así, pero de raíz. El problema es que esto es mío. ¿De quién es? El pueblo todo es nuestro. Pues por esa razón me parece mal. Pola contra, hai quen se amosa de acordo coas necesidades dos mariñeiros, sempre que se organice o espazo e se manteña un control sobre o correcto uso do aparcadoiro para actividade profesional. Hai que facilitarlle a todo profesional, hai que facilitarlle a necesidade, a cobertura das necesidades, facilitarlle o acceso ao traballo e todo o demais. Pero, sin embargo, tampouco
tendrán que estar identificados porque o que non pode é a sombra do mariñeiro vir a señora, a prima, a cuñada, a sobrinha e aparcar todos no reservado dos mariñeiros. Hasta as horas de traballo, depois para todos, pero non todo un día, que non poden aparcar. Todos pagamos impuestos. Dende Portos de Galicia emitiron un bando e xa puxeron en marcha un sistema de control co fin de sancionar a todos aqueles vehículos que fagan uso das zonas verdes sen contar coa tarxeta que autoriza o estacionamento. As multas poden chegar ata os 90 euros. O Partido Popular de Pontevedra defende a paralización das dúas fases restantes da autovía A57. Así o anunciou hoxe o seu líder. Rafa Domínguez explicou que levarán ao vindeiro pleno esta proposta nunha moción na que apostan por reorientar o investimento cara a infraestructuras máis proveitosas para a cidade. Sería, por exemplo, a conexión do primeiro treito entre Vilaboa e a Ermida coa autoestrada AP9 en dirección Vigo e cos polígonos industriais do Campiño e a Reigosa. O texto que o PP levará á sesión plenaria é froito dun encontro que Domínguez mantivo coa plataforma de afectados pola A57. O líder popular defende que na actualidade a infraestructura chamada a ser a circunvalación de Pontevedra non cumpriría esa función nin axudaría, dixo, a desconxestionar o tráfico do centro da cidade. Neste sentido, Domínguez defendeu que a mellor alternativa pasa por conseguir unha AP9 libre e gratuita. Ademais, cree que a fase 2 da 57, a Ermida Pilarteiros e a fase 3, Pilarteiros Barro, carecen de sentido, deixando no camiño máis de 200 construcións afectadas. Tempo para a publicidade, voltamos de contado. Éxito total da acollida da nova edición do Bono Activa Comercio. Só na primeira xornada na provincia de Pontevedra xa se mobilizaron máis de 2,4 millóns de euros. A data de onte ás 8 da tarde, menos de 24 horas despois da súa activación, a segunda edición dos Bonos Activa Comercio deste 2025 levaba xa alrededor de 162.000 bonos descargados en toda Galicia. Ademais, nos máis de 7.300 negocios adheridos ata o momento, levábanse trocado alrededor de 1,3 millóns de euros en descontos, cunha mobilización total de vendas que superaba os 5,7 millóns de euros. No caso da provincia de Pontevedra hai preto de 2.600 comercios participantes, nos que a finais da tarde de onte levábanse trocado alrededor de 546.000 euros en descontos, cunha mobilización total de vendas duns 2,4 millóns de euros. O Concello de Vilagarcía de Arousa conta con máis de 150 establecementos adheridos dos máis de 380 que participan na comarca do Salnés. Cabe destacar que os bonos Activa Comercio podense utilizar dende onte a calquera dos establecementos adheridos. Esta iniciativa conta cun orzamento de 2,5 millóns de euros, cos que a Xunta espera xerar un mínimo de 8,5 millóns en vendas, a axudar as familias e promover o comercio de proximidade. Cando o importe total dos descontos realizados alcance os 2,5 millóns de euros, os bonos descargados xa non se poderán utilizar. Hoxe o delegado da Xunta en Pontevedra visitou Arrullos del Agua en Vilagarcía, un dos establecementos adheridos. Hai que descargar, como ben saben, o bono comercio pois precisamente na páxina web, e isto pois que conleva que nas compras nos comercios adheridos ao bono comercio, que son, xa digo, máis de 300 na comarca do Salnés, nas compras hasta 30 euros terán un desconto de 5 euros, na compra entre 30 e 50 euros tendrán un desconto de 10 euros e a partir de 50 euros terán un desconto de 15 euros. Bueno, isto é unha aposta importante da Xunta de Galicia, como decía, polo comercio local. E sempre pois aproveitan, pois se tiñan que facer, pois querían darse un masaxe ou facer unha limpieza, bueno, pois cando veñen estes días notase moitísimo, xa digo, estamos a tope, nos funcionanos moito, porque, bueno, a hora de pagar non é o mismo que pagues pois 60 euros que 45, é diferente. Entonces, desde logo eu creo que unha forma de axudar efectivamente o comercio e aos ciudadanos,
porque beneficiámonos todos, tanto uns como outros. Nova vida pro edificio da antiga Escola Unitaria de Covas de Lobos en Cambados. O Concello anunciou hoxe que cederá á Asociación Esmar unha das antigas vivendas dos mestres, despois da súa rehabilitación completa en colaboración co Obradoiro de Emprego. Esta decisión supera unha mellora nas condicións de traballo de Esmar, a asociación que axuda a mulleres vítimas de violencia machista. Vou a dicir xa tamén públicamente, lles faremos entrega da cesión de un local que restauramos coa axuda do Obradoiro de Emprego e que nas datas próximas, o 25 de novembro, estará xa totalmente listo para que a asociación poda desenvolver ali as tarefas e as asesoramentos e apoios tan importantes que fan a mulleres víctimas de violencia. Ese local será en Covas de Lobos, en Vilariño, era unha antigua escola unitaria que reformamos coa axuda da Escola Obradoiro e que, faltan uns pequenos detalliños, pero en breve estará lista e posta a vosa disposición. Darlle gracias a Samuel por a alegría que nos dou do local, porque a verdad que estábamos esperando por el. Cedeunos un que xa levamos nel 2 anos, ano e pico, un ano e medio, e a verdad é que moi ben porque recibimos ali a moitas mulleres privadamente, e a verdad que estamos contentas. O que pasa que se nos dá outro máis grande que podamos facer reunións e cousas e talleres ali, encantadas da vida. O alcalde realizou este anuncio durante a presentación da programación que Esmar ten preparada para este mes de novembro co gallo do 25N, na que colabora o Concello Cambadés. A primeira das citas será mañá venres, ás 8 da tarde, presentarase o libro Alzando a Voz, de Marta Rial. O día 14 de novembro celebrarase unha mesa redonda sobre violencia de xénero. Nela participarán representantes da Policía Nacional, responsables do programa Biogen, unha abogada do CIMDEMOS, unha terapeuta experta en violencias de xénero e vicaria e a exalcaldesa cambadesa Fátima Abal, axente de igualdade. Será ás 8 da tarde en Expo Salnés. O domingo 23 ás 6 da tarde o auditorio acollerá a estrea do documental Vivas, de Rubén Ríos, gravado hai 4 anos en Cambados. Ademais, este ano Esmar celebra tamén os seus 10 anos de vida, un aniversario moi especial que marcará a gala anual da asociación. Celebrarase o 30 de novembro ás 7 da tarde no auditorio de Ribadumia. Construindo o home do futuro e o lema da campaña do Concello de Poio pro 25 de novembro. Este ano pon o foco nas novas masculinidades na mocidade e na educación en igualdade como ferramentas fundamentais para combater a violencia de xénero. Para conmemorar o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, o Goberno local pon en marcha unha batería de actividades dirixidas a previr, sensibilizar e concienciar a cidadanía fronte ás violencias machistas. Son máis dunha decena de propostas que se despregarán nas rúas, nos centros escolares e nas redes sociais. Así, no Instituto de Poio desenvolveránse varios obradoiros IA e prevención de violencia de xénero, desarmando masculinidades, reconstruindo feminidades e desmontando os influencers e youtubers. Para os alumnos de primaria celebrarase un contacontos sobre prevención da violencia e ciberseguridade, mentres que o curso Tolerancia Cero a calquera idade, promoción da igualdade en persoas maiores, vai dirixido aos maiores de 60 anos. Ademais, haberá un obradoiro de autoprotección e defensa persoal para mulleres. O domingo 23 de novembro celebrarase a marcha simbólica Andaina Violeta e o Instituto de Poio acollerá a exposición Expresarte, 15 visións. Finalmente, o propio martes 25 de novembro, ás 12 do mediodía, a Casa Consistorial acollerá o acto institucional coa lectura do manifesto, reafirmando o compromiso de Poio como concello libre de violencia machista. A Pobra avanza cara a un modelo de xestión máis eficiente e respectuoso co medio ambiente coa instalación do 5º contedor de materia orgánica. O Concello vende a anunciar a posta en marcha dun novo servizo de recollida de biorresiduos por medio da instalación de 32 colectores marróns por diferentes zonas do municipio, especialmente nas contornas de algúns negocios hostaleiros e nas inmediacións da Praza de Abastos. Dende o Goberno local informaron de que a prestación non está aínda dispoñible para a veciñanza en xeral, senón que se trata dun proxecto piloto.
Meses de inverno no período que vai de outubro a marzo, estes contedores serán baleirados os luns, mércores e sábados, mentres que no verán esta tarefa levarase a cabo todos os días, a excepción dos domingos, co fin de previr malos olores e acumulación excesiva de residuos, sobre todo nos meses de máis calor. O Auditorio de Ribeira acollera este Nadal 2 espectáculos do Ballet Clásico Internacional. Será os días 6 e 7 de xaneiro coas obras El Lago de los Cisnes e El Cascanueces. O vindeiro luns as entradas sairán a venda a un prezo de 35 euros máis gastos de xestión en ataquilla.es e de xeito presencial na Oficina de Atención Cidadá do Concello. O grupo Fercosti, en colaboración coa Concellería de Cultura, é a entidade promotora destes dous espectáculos do Ballet Clásico Internacional, que se poderán ver este Nadal no novo Auditorio Municipal. Será os días 6 e 7 de xaneiro. Trátase por unha banda da obra El Lago de los Cisnes e a outra El Cascanueces, dous espectáculos do máximo nivel do mundo da danza que están producidos por Tatiana Solovieva. O Ballet Clásico Internacional pois é a primeira vez que recala en Ribeira. É un ballet, unha compañía que está internacionalmente premiada. A proposta artística en esta ocasión é feita por parte dun artista recoñecida como é Tatiana Solovieva e, bueno, eu espero que sea do gusto dos ribeirenses e das ribeirenses, pero que ademais eu creo que un espectáculo destas características trascende totalmente a comarca e moitísimo máis aló, porque se trouxeo a outras urbes e nos en esta ocasión pues, tenemos este orgullo, esta satisfacción de traelo a Ribeira. As entradas para os dous espectáculos sairán á venda o vindeiro luns, a un prezo de 35 euros máis gastos de xestión en ataquilla.es. E de xeito presencial na Oficina de Atención Cidadá do Concello. Se pondrán las entradas a la venta el lunes, se podrán adquirir por medio de en Ataquilla, por la plataforma online, y presencial pues en la OCA, en Concello de Ribeira. Las entradas son a 35 euros, más gasto de gestión. Yo creo que son las entradas están a nivel del espectáculo que traemos aquí, un evento de primer nivel, y está acorde con las entradas con otros municipios, otras capitales, en la cual este ballet está funcionando y haciendo el evento. Y bueno, desear que todo salga perfectamente, que sea un éxito rotundo. O Museo do Gravado de Artes levou ata Vigo a súa exposición A Beleza do Efémero, que xa se pode visitar no Museo do Mar da cidade olívica. A mostra convida o espectador a chegarse á arte xaponesa a través dun cento de gravados e outras pezas que plasman as relacións entre Europa e Oriente a través da arte. Ademais dos fondos do Museo Ribeirense, a exposición incorpora como valor engadido a colección Pardo Mitsunaga, así como unha mostra da camelia, expoñente de flor oriental aclimatada a nosa terra. Xunto cos directores de ambos os dous museos asistiron ao acto a Concelleira de Cultura e o Tenente Alcalde de Ribeira, Ana Barreiro e Vicente Mariño, así como o director xeral de Cultura, Anxo Lorenzo. O recoñecido loitador da UFC, Joel El Fenómeno Martínez, participará este sábado en Noia nunha xornada de artes marciais nas instalacións da Sociedade Liceo. A actividade, que se desenvolverá a partir das 11 da mañá, está organizada pola nova dirección do Ximnasio Muiños, en colaboración coa Concellería de Deportes. Os afeccionados ao mundo das artes marciais terán este sábado a partir das 11 unha cita nas instalacións da Sociedade Liceo de Noia. Alí desenvolverase un seminario que estará impartido polo recoñecido loitador da UFC, Joel El Fenómeno Martínez. O seminário será de 11 da manhã a 1h30, a jornada de manhã, e depois de 4 a 6h30 por la tarde, onde estaremos fazendo boxeo, kickbox, K1, jiu-jitsu. Isso é aberto a todo o público, assim, que queira gente que queira vir participar. Também teremos um evento de capoeira. Faremos por a parte da manhã a 1 da tarde uma exibição de capoeira para aquela gente que goste um pouco algo mais cultural. Pois também teremos um evento de capoeira. Leva escalando a nível nacional
pouco a pouco, pero de um salto muito grande. É um lutador muito completo, tanto a nível de pé como de suelo, e é uma grandíssima pessoa. É uma grandíssima pessoa que nos vai trazer algo de muito bom proveito para a jornada do sábado. A actividade está organizada polo Ximnasio Muiños, que estrea nova dirección da man de Maicon Lapa. Despois de moito tempo fora do mundo dos deportes de contacto, apareceu por aquí un brasileiro que quiso seguir un pouco na línea do que foi nun principio a idea do antigo Gimnasio Muiños, e como iba un pouco de acordo ca miña filosofía de enseñanza e de prácticas, pois é para min un orgullo decir que con este evento ábrese unha nova era de enseñanza, de escola, de cara ás artes marciales. Tanto o Concello como a dirección da Sociedade Liceo, entidades que colaboran coa iniciativa, destacaron a importancia deste evento e de poder contar cun deportista deste nivel na vila. Non é algo casual que se vai a desenvolver este evento en Noia e ten moito que ver pois con esa consecución dos nosos deportes de contacto noieses que foron acadando pois co tempo unha relevancia a nivel galego e a nivel nacional. Temos que acordarnos de todos os nosos clubes, do seu traballo, o seu esforzo e a súa dedicación pois que conseguiron moitos logros e que agora fai que seamos referentes. Desde o Liceo de Noia expresar o noso agradecemento á organización deste evento por confiar e querernos facer partícipes a esta entidade na celebración dun evento tan importante como é acoller un seminario impartido por este magnífico loitador da UFC, Joel el Fenómeno. As prazas para poder asistir ás xornadas son limitadas, polo que compre realizar inscripción previa a través do teléfono 722494 ou nas propias instalacións da Sociedade Liceo de Noia. Ata aquí chegou o noso repaso da actualidade que dan coa información do sector vitivinícola en orixe e calidade. Nos voltamos mañá ás 9:30 da noite. Sexan felices.